Punto terceiro, moción de Betanzos Novo sobre o Parque Histórico do Pasatempo. Sin manifestar que esta moción quedou pendiente do anterior pleno debido a temas de horario, como todos os membros da corporación coñecen. Portavoz de Betanzos Novo, ten a palabra. Traemos outra vez a este pleno o grave problema do pasatempo, que encirra unha enorme paradoxa. Por unha banda, apreciamos unha unanimidade de todas as administracións públicas e da sociedade civil no seu conxunto compartimos a necesidade de rehabilitar e poñer en valor o pasatempo. Pero ao mesmo tempo, o pasatempo cada vez sufre un maior grado de degradación, un proceso que o chega perigosamente a unha situación de colapso irreversible. A Xunta, que é responsable da protección do patrimonio cultural de Galicia, manifestou, mesmo por boca do seu presidente, a súa vontade de colaborar na rehabilitación do pasatempo, condicionándoa á previa declaración de ben de interese cultural, pero leva máis de 30 anos, paradóxicamente, tramitando ese expediente sin conseguir ni siquiera que se reiniciara o procedimento. A Diputación, responsable de asegurar o adecuado funcionamento dos servizos de competencia municipal en todos os concellos da provincia, máis e menos de menor población de 20.000 habitantes, como é o noso caso, tamén manifestou por boca do seu presidente a súa vontade de colaborar co Concello de Betanzos na rehabilitación do pasatempo, ofrecéndose a asinar un convenio para financiar con 600.000 euros as obras de rehabilitación. Pero levamos esperando por ese convenio tamén máis dun ano. O Pleno Municipal de Betanzos aprobou un conxunto de medidas promovidas por casi todos os grupos ou por todos os grupos municipais dirixidas, encamiñadas a rehabilitar o pasatempo. Ante a gravidade da situación, en setembro pasado, instamos ao Goberno municipal para que executase as medidas de emerxencia necesarias para evitar novos danos ou deterioros que poideran ser irreversibles. Mais o Goberno sigue incumprindo este acordo plenario e incumprindo o deber de conservación que lle impón a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia e a Lei do Solo de Galicia. Se todos manifestamos a vontade de recuperar o pasatempo, eu creo na sinceridade desta afirmación, por que fracasamos? Algúns dirán que por incompetencia, por desidia, por deixadez. Outros dirán que porque os gobernos nos enganan, nos minten. Eu creo que ninguna destas razóns están na base do problema. Isto non explica por que todas as administracións públicas fracasan neste tema. A razón principal é o conflito de intereses e de modelos urbanísticos que levan desenvolvéndose en Betanzos dende hai máis de 30 anos. O modelo urbanístico estaba dominado pola especulación urbanística, por un modelo desarrollista de crecemento urbano incontrolado. Este modelo concretouse no que aquí nos interesa, no caso do pasatempo, na reclasificación dos terreos do pasatempo como solo urbanizable residencial, nas xa derrogadas, desaparecidas normas subsidiarias de planeamento municipal aprobadas nos anos 80 e que pasou despois tamén ás normas subsidiarias actualmente en vigor. É nese momento no que se inicia o proceso de urbanización que fixo desaparecer aproximadamente o 80% da superficie que ocupaba o parque orixinario e que aínda hoxe ameaza agora o 20% que aínda subsiste. Velaí a clave do problema. Aínda nesta legislatura, o Goberno municipal intentou aprobar un novo Plan Xeral de Ordenación Municipal que pretendía incrementar o aproveitamento urbanístico no ámbito do pasatempo. Todos os grupos políticos da oposición rexeitamos aquel Plan Xeral e salvamos, de alguna maneira, o que resta do pasatempo. Esta é a causa principal da paralización do procedimento de declaración de BIC e da paralización da rehabilitación do Parque Histórico do Pasatempo. En Betanzos Novo consideramos que o modelo urbanístico desarrollista está esgotado e obsoleto e que é necesario un cambio radical de modelo baseado na rexeneración urbana e na protección e posta en valor do noso patrimonio cultural construído, do que forma unha parte esencial o Parque Histórico do Pasatempo. A singularidade do pasatempo, único das súas características no noso país e no conxunto do Estado, pois engade ademais un enorme potencial que debe poñerse en valor. Pero o máis urxente neste momento no que estamos é desbloquear a tramitación do expediente de declaración de BIC e adoptar as medidas de emerxencia que sexan necesarias para evitar
novos danos ou deterioros irreversibles. Despois de presentar esta moción, no mes de xaneiro, o alcalde ten solicitado, según nos entregou a Xunta, pois ese certificado administrativo sobre o silencio administrativo, dando así cumprimento ao punto primeiro da nosa proposta. Por lo tanto, queda sin sentido agora o que facemos é retirar o primeiro punto que pedía ao goberno municipal que solicitara a Xunta de Galicia esa certificación para declare administrativa para que recoñeza o silencio administrativo positivo e comece así o cómputo do prazo de 2 anos para declarar BIC do pasatempo. O traballo neste sentido por parte do Goberno Municipal está feito e quedamos á espera de que a Xunta de Galicia emita esa certificación de acto de silencio positivo. Así pois, queda só o segundo punto, solicitamos ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Instar ao alcalde a encargar con carácter urxente un informe técnico no que se sinalen as medidas de emerxencia necesarias para evitar novos danos ou deterioros irreversibles no parque do pasatempo, así como a análise das posibles efectos que podan producirse como consecuencia da execución do proxecto de reparación e mantemento de pasarela metálica de acceso á zona histórica do pasatempo. Mais nada. Portavoz de Betanzos. Gracias, señor alcalde. Bueno, é a 1001 vez que ven o tema do pasatempo aquí, se ten falado moito e se ten comentado e últimamente máis sobre todo do empeoramento progresivo que está tendo o parque e a posibilidade de que chegue a un punto no que non sexa recuperable parte do mesmo. Non entendemos a lentitude e, repito, non é un tema puramente local. Evidentemente, xa o dixemos no seu momento, que trascende a propia localidade, porque o pasatempo como tal é patrimonio de todos os galegos e galegas, máis alá dos betanceiros. Non entendemos, digamos, de unha maneira clara a lentitude que se está tendo nas declaracións de BIC, nas axudas posibles que poidan vir das diferentes administracións ao propio pasatempo. Sí que coñecemos que a nivel administrativo as cousas sempre suelen ir máis lentas do que un desexa ou quere, pero sí que podemos especular co feito de que estamos a un paso dunhas eleccións municipais e aquí pode haber intereses encontrados no feito de coller e que chegue os meses anteriores ás eleccións e publicitar a bon platillo, tanto pola Xunta como por outras administracións, as axudas para o pasatempo. O pasatempo necesita xa unha intervención clara que axude a que non se degrade máis. Polo tanto, e sin estenderme, entendemos lóxica e pertinente a moción e vamos a votala favorablemente. O nacionalista. Entendo que o único que vamos votar é pedir ese informe sobre os efectos de colocar a pasarela ou obrar na pasarela que está unindo as dúas partes do pasatempo, non? E se non me equivoco, vostedes, os propoñentes no pleno de, creo que era decembro, votaron a favor de fundir 200 e pico mil euros precisamente nesa obra, en esa pasarela, en o maior tramo de pasarela que descanse sobre a Gruta da Recoleta e que, segundo algúns técnicos, xenera problemas estruturais en toda esa parte do parque histórico, non? Entón, claro, votar a favor da obra, logo pedir os informes para ver se a obra cumpre ou non cumpre co que se pretende facer, é facer as cousas ao revés, non? Antes de votarlo hai que ter a información. O mes pasado pediron que quedara algo encima da mesa precisamente por eso e con ese argumento. O que non ten xeito, xa digo, votar a favor dun proxecto e acto seguido, o mes seguinte, 2 meses, porque non se debateu, pedir, cando hai contestación social, a investir semellante cantidad de cartos públicos en ese elemento accesorio e prexudicial ao parque, pedir un informe, facer ver que se dá marcha atrás, pedir un informe, non? Digo porque se esperamos un pouco máis, pedimos informe sobre os danos que poida facer xa na acta de replanteo da obra cando non ten apaño, non? Brincadeiras á parte, nos dixemos naquel pleno, cando se aprobaban as obras do POS, precisamente, que votábamos en contra por este investimento de 200, creo que eran 80.000 euros, números redondos, en esta pasarela en esas condicións. Era o momento de dicir todas as consideracións que tiña aquel proxecto,
Nós dixémolo, outros calaron, non? E constanos que, ademais, quen non lo dixo a nós, a Asociación de Amigos do Pasatempo, dixo tamén a todos os outros grupos da corporación a súa opinión sobre manter a pasarela sobre a Gruta da Recoleta. E nós mesmos, pois hai tempo, trouxemos a pleno, dentro dunha serie de medidas no Parque do Pasatempo, valorar retirala. Supoño que recordará, vostede descualificou, non? Eran ocorrencias falar desto. Non? Entón, claro, o problema é outro. E vamos ao punto de partida e enlazando precisamente por donde empezou a súa intervención e é precisamente co estado que ten o Pasatempo, e xa o dixemos en decembro do ano pasado, o último investimento que precisa o Pasatempo gastar nesa estrutura de ferro. As obras urxentes que ten o Pasatempo son outras. Honestamente, creemos que a situación que ten hoxe o Pasatempo require investir en partes moito máis deterioradas, en partes que xeneran un perigo para a propia pervivencia do xardín enciclopédico e para a propia seguridade das persoas que o visitan e que saen, por certo, perfeitamente identificados naquela proxecto de rehabilitación que logo foi un ente mutante que acabou sendo unha memoria valorada. Levamos un ano falando dese documento, por certo. Aí xa salen todos os problemas estruturais do parque e se fala precisamente da incidencia desta pasarela. E xa digo, nós propuxemos en distintos momentos ao longo deste mandato, por activa, pasiva e perifrástica, investir fondos propios do Concello para obrar e atallar estes problemas que ten o Pasatempo e que están, xa digo, identificados nese documento. Cos fondos do convenio do paseo que non se iba a facer, cos fondos de diversos plans de obras da Deputación, cos fondos propios do orzamento municipal, etc. Vostedes saben perfectamente, señores de Betanzos Novo, que o orzamento foi por outro camiño e saben por qué. Entón, claro, nós estamos obviamente de que o Pasatempo sexa catalogado como a BIC, como a ben de interese cultural, dixémolo sempre. Estamos totalmente de acordo en que o Concello faga o imposible por declaralo e que faga ainda máis esforzo en protexelo e en conservalo, que non caduque o expediente, mas temos claro que o título, que o diploma, xa o dixemos máis veces, non garante absolutamente nada para conservar o Pasatempo. O demostra o ben de interese cultural que ten o casco histórico de Betanzos e o demostran o recoñecemento e a protección dentro da rede natura que teñen a ría e o Mandeo. Para ver que un canuto, un título, non aporta absolutamente nada, non é garantía de nada, que fai falta sí, pero que non é ningunha solución. E indo ao fondo do asunto, no BNG creemos que no Pasatempo hai que actuar xa para garantir a conservación, para deixar de, quero dicir que se agota o tempo de andar cambiando de sitio papeles, de andar pedindo informes, pedir certificados e demais, e actuar. E actuar quer dicir contratar proxectos, contratar obras. Insisto, porque non vai valer de nada que chegue o título de ben de interese cultural cando isto xa se nos teña caído abaixo. E non quede nada de rehabilitar. Sí, señor alcalde. E finalizando, ben, nos imos votar a favor, con moi poucas esperanzas. Insisto, o informe había que telo pedido antes, non cando houve esa contestación a investir esa cantidad de cartos aí, para excusarse e, ante todo, haberá que aclararse, non? As prioridades. Cal é a prioridade aquí? A pasarela ou a conservación do parque? E investir en función diso. Mas nada, señor alcalde. Portavoz Partido Popular. Gracias, señor alcalde. Al igual que el resto de grupos que conformamos esta corporación, podemos asegurar desde el Grupo Popular que somos de los más interesados en conseguir esta declaración de bien de interés cultural para el Pasatiempo. Primero, porque así nos comprometimos en su día, y segundo, porque precisamente fue esta formación la que solicitó esta declaración hasta en 3 diferentes ocasiones, una en el año 2000 y en 2 ocasiones diferentes a lo largo del año 2011. Hemos sido los primeros en interesarnos por esta declaración, y así seguimos, desde el Partido Popular de Betanzos, persiguiendo y trabajando por esta herramienta de protección que puede abrir otras puertas para lo que imaginamos y queremos todos, que es no solo conservar el pasatiempo, sino restaurarlo de la mejor manera posible y, obviamente, por técnicos especialistas en esta materia. Por este motivo, en cuanto al acuerdo segundo que solicita Betanzos Novo en su moción, con carácter urgente, de instar al alcalde a encargar un informe técnico, entendemos de dos puntos. Hablan sobre sinalar as medidas de emerxencia necesarias para evitar novos danos ou deterioros irreversibles no Parque do Pasatempo.
e tamén análise de posibles efectos que podan producirse como consecuencia da execución desa pasarela. Entendo que o informe técnico é bastante completo o que solicitan, non solamente falan da pasarela, senón tamén de todas as medidas de emerxencia necesarias, en tal caso como aclare o portavoz de Betanzos Novo. Entón, en ese caso, votaremos favorablemente, porque entendemos que valorar cales son as medidas de emerxencia a tomar en pasatiempo, pues son medidas importantes e interesantes. Por outro lado, tamén queremos resaltar que todos somos conocedores de los tiempos y las dificultades para las catalogaciones y las declaraciones en todo tipo de expedientes. Entendemos que, bueno, que este expediente ya lleva su tiempo, pero bueno, vamos a confiar en que se solucione lo antes posible. Por ahora nada más y muchas gracias. Portavoz socialista. Bueno, un dos temas recurrentes que temos na corporación e no debate plenario son varios e este é un deles e evidentemente que creo, como dixo a voceira do Partido Popular, que todos temos o mesmo interés en levar a cabo as mellores xestións para que culmine a rehabilitación do pasatempo. Bueno, en canto a un comentario que fixo, si solicitaron no 2000 e no 2011, entre 2000 e 2011 hai 2007 e 2011, onde estiveron gobernando e non o fixeron, pero bueno, está feito e agora que se leva a cabo o antes posible por a Xunta. En canto a esta discrepancia que hai en canto ao investimento que se poida facer na pasarela que conduce desde a parte baixa do pasatempo, desde a zona nova á zona antiga, e iso foi analizado xa no seu momento por os técnicos que redactaron esa proposta na que nos baseamos para chegar a este acordo de convenio con a Deputación Provincial e posteriormente. E hai unha razón tamén que entendemos que é lóxica. O paso da parte baixa do pasatempo á parte alta do pasatempo ten que levarse a cabo a través de un paso elevado. Evidentemente que non se pode facer a través de un paso de peóns, nin a través de camiñar por a vía esa de circulación Fragueiribarne, dado que ten un montón de tráfico, hai colexios, hai os excursións que veñen de nenos, de xente maior con dificultades de máis ou menos mobilidade e que poden acceder e que teria que ser a través de unha pasarela. Por eso, se temos unha pasarela e a podemos conservar e ademais que forma parte desa rehabilitación que se fixo nos anos 90 e que naquel momento por dous arquitectos de moito prestixio, Albalat e Meijide, e que entendían que era un elemento importante na estética e nos servicios que tiña o pasatempo, pois entendemos que a debemos conservar. Pero sí é verdade, e eso se lle trasladou ao equipo de arquitectos que traballaron en esta proposta, que se analizou ese asunto concreto de que este unha das patas pousadas en ese muro da zona bella da parte antiga, pero tamén nos manifestaron que eso ten solucións técnicas non demasiado costosas e que se pode favorecer esa carga que poida estar sometido ese muro con algún outro tipo de estrutura que está plantexada ali mesmo ao seu carón e que non tería ningún impacto estético e podríase solventar esta cuestión. Por tanto, derrubar unha pasarela para facer outra entendemos que non sería o método axeitado e si conservar isto que en este momento, aínda que si é verdade que estas estruturas metálicas e en exterior e con o noso clima requiren de mantementos periódicos, do contrario van a sufrir deterioros como se está vendo e está posto de manifesto. E en canto a facer o estudo de que cousas de emerxencia e esencialmente tamén en canto a seguridade dos visitantes e a seguridade da propia instalación, xa está traballando o mismo equipo de arquitectos que fixo esa proposta e en breve nos concluirá e fará unha valoración de aquelas cousas que entendemos poidan ser prioritarias e que se poidan acometer con a maior urxencia posible, pero tendo en conta que as urxencias en estos termos e en este tipo de traballos son con ese entendemento dos tempos, desde os traballos técnicos, as autorizacións correspondentes e o financiamento e a posta en marcha da execución, pasan plazos que non son
o que todos quixéramos e que fueran o máis breves posibles. Entón, creemos, e todos o manifestamos así, que con eses matices de si pasarela sí ou pasarela non, pero que a recuperación desta parte do pasatempo é importante non para nós, sino para Betanzos e para a relevancia histórica que ten o parque, e evidentemente votaremos favorablemente porque estáse traballando en elo e esperemos que en un plazo breve nos poidan facer entrega desta proposta. Xa se fixeron unha ou dúas visitas ao parque por parte dos técnicos, teñen que facer outra visita máis e completar o informe para ver que entenden eles que é o máis urxente e que poida ser realizable, en este caso con financiamento propio do Concello, porque é o que podemos executar con carácter máis inmediato. Nada máis. A declaración de ben de interese cultural do Parque Histórico do Pasatempo non é a solución aos problemas do pasatempo, pero a solución pasa pola declaración. O sea, sin declaración, penso que non vai haber solución. Deso somos conscientes todos, porque creo que todos os grupos políticos deste pleno votamos favorablemente en varias ocasións. O Partido Popular incluso menciona que no ano 2000 e no ano 2011 pedimos esa solicitud de declaración. Logo, me parece que cando fixemos, pois o fixemos conscientes da importancia desta materia. En efecto, desde logo a Xunta de Galicia condiciona calquera colaboración co Concello á previa declaración de Vic. Seguramente a obtención de fondos europeos pasa tamén pola declaración de Vic, e supoño que a Deputación Provincial pasaralle outro tanto, porque hai máis dun ano que anunciou ese convenio que non aparece por ningún lado. Ademais, esa declaración de Vic, o inicio, se tivésemos unha resolución acordando o inicio do procedimento, dentro dese acordo, obrigatoriamente, tiñan que vir xa as medidas enunciadas, as medidas provisionais de emerxencia necesarias para recuperar, para evitar a destrucción do pasatempo. Si fora un acto expreso, o que pasa que a Xunta de Galicia todavía está pensando en que medidas vai a impoñerlle ao Concello para dotar con carácter de emerxencia. En calquera caso, toda actuación sexa Vic ou non, se agora o temos por silencio positivo, calquera intervención no Parque do Pasatempo, isto o saben ben os técnicos municipais, e que supoño que tamén está enterado o Goberno, pasa por unha autorización previa da Consellería de Cultura, da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Faga o que se faga. Por lo tanto, a pasarela tamén vai a obter previamente, é preceptivo, é vinculante esa autorización previa. En esa autorización previa van a requerir un estudio sobre as posibles consecuencias, por exemplo, da pasarela, entre outras cuestións. Pareceme que o portavoz do BNG toca máis que nada de oído. Nos está poñendo aquí, mezclando cuestións de índole técnica con cuestións de índole política. Me parece moi respetable que o BNG propoña que desapareza a pasarela, pero se propón eso, suxiro, propoña vostede unha alternativa, non simplemente eliminemos a pasarela. Pero eso é unha cuestión política, admito eso. Pero na parte técnica, nesas cuestións técnicas, eu tamén consultei técnicos. Seguro que usted tamén, e casi todos os grupos, ou todos, consultamos técnicos. Non hai aquí unha decisión clara, ou unha opinión clara técnica. Por eso pedimos este estudo, que debe de abarcar non só o tema da pasarela, que ao fin e ao cabo é un tema pois moi puntual, senón da situación do conxunto do Parque do Pasatempo, porque hai que adoptar medidas de emerxencia para evitar, evidentemente, que desapareza o ben, que colapse o pasatempo e xa non teñamos nada que protexer e xa non teñamos nada de que falar. Estamos achegándonos a ese punto. Por eso, insistimos, é necesario un estudio técnico exhaustivo de todas as medidas, me refiro ás de emerxencia, as realmente de emerxencia, que se ciñirán a apuntalamentos e algunha cousa máis, o que sexa necesario, pero, desde logo, non esperar a ese gran proxecto.
A memoria que temos que é anterior incluso ao derrube que se produzo con posterioridade. E, polo tanto, ese informe pois, quedou superado polos feitos do tempo. O transcurso do tempo pois, señalou que non tiveron en conta nese estudo, non previron pois que as consecuencias do derrube que se produxo con posterioridade. Ese estudio é moi necesario. E, ademais, ese estudio ten que estar, insisto nesto, ten que estar conformado pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. En fin, celebro que o Partido Popular se veña preocupando desto desde o ano 2000, pero desde o ano 2000 está gobernando na Xunta de Galicia, con un intervalo de 4 anos, unha interrupción de 4 anos, pero en todo este tempo houbo tempo suficiente para estudiar de arriba a baixo o Parque Histórico do Pasatempo. E máis, se sigue estudiando, pois ao mellor corremos o risco de que desaparezca e xa non haxa nada que declarar. Entonces, eu, como sei que teñen unha certa influencia na Xunta de Galicia, eu pediríalles que, aínda que retirei a primeira parte da proposta, pois que volvan a falar co conselleiro ou con que sexa necesario falar para que, bueno, ultimen xa o traballo, porque xa non se pode esperar máis. Ben, como non me queda moito tempo, simplemente comentar tamén que nós non cambiamos de opinión, seguimos apoiando que hai que amañar a pasarela, porque a pasarela está en un mal estado de conservación, pode supoñer un risco para persoas e bens que acceden ao pasatempo e para os vehículos que pasan por debaixo. Ese, ademais, o que estábamos apoiando o investimento, pero non as condicións de execución, que non nos corresponde a nós. Decimos que esa é unha decisión non política, sino técnica, e que lle corresponde aos técnicos adoptar, decidir cales son as medidas necesarias para que eso non produza ningún daño, ninguna consecuencia perniciosa, evidentemente, para o resto do parque. E iba, ademais, incluído nun conxunto de investimentos moito máis amplio, que incluía pois o Liceo, o Centro Cultural Santo Domingo, o Alfonsetti, o Lavadoiro das Cascas, o local social de Castro, un parque nas Cascas, o Praza Paio Formoso, a Rúa da Marina, a Rúa da Ribeira, a pasarela de Infesta, camiños nas distintas parroquias, as pistas polideportivas, suministro de luminarias, melloras de urbanización nas rúas de Tomás da Pena, Alcalde de Becaría, Avenida de Castela e moitos outros investimentos. Así que, en fin, hai que traer os temas máis traballados. Moitas gracias. Portavoz de Betanzos en Común. Señor alcalde, bueno, non vou incidir en algunha cousa que xa comentou o portavoz que me precede. Si, valorar o feito de que o PP comenta de que confía e persigue que se amañe eso, ten un goberno amigo. Agardemos que fagan forza por todo Betanzos para que se solucione o tema do pasatempo e se antes me referín hoxe ao xeral do pasatempo no sentido do informe técnico para saber como estaba, sí que me vou referir á pasarela porque parece que é o punto máis álxido e como Betanzos en Común entendemos que a pasarela hai que amañala porque é a lógica, primeiro, polo coste que suporía, evidentemente, cambiala, e entendo que para amañala e para tela onde está, terá que ter uns informes técnicos que funcionen. Eu non son técnico, son sufridor, pero son sufridor no mundo do metal, pasarelas e demais construcións metálicas, e sí que diría que, con perdón, pero unha gran cagada, con perdón pola palabra, que houbo foi facer esa pasarela en metal. Flor non se galvanizou, non se lle fixo nada, e iso, evidentemente, ten consecuencias no tempo, se oxida, se estropea e simplemente ten unha capa de pintura normal. Repito, se hai sitios e por ende nesta comarca que fan eólicos que están á intemperie con condicións bastante peores e están aí desde o tempo casi da pasarela metálica do pasatempo. Refírome a que a veces non é só o material, sino os tratamentos que se lle dan para que se manteña. Non vou a explayarme máis, repito o meu voto favorable, nada máis. Portavoz nacionalista. Gracias, alcalde. A nós tamén nos parecen as súas intervencións mellor ou peor, pero non llo dimos, e non a noso mestre nos ten que poñer nota, señor Pérez Novo. Eso para empezar. Cada un di o que lle parece. Despois, eu teño que discrepar forzosamente, empezar a réplica por aí, porque eu discrepo que todos teñamos o mesmo interese en rehabilitar o pasatempo,
porque senón o pasatempo non chegaba ao estado no que está. Hai quen goberna, hai quen ten máis responsabilidades e hai quen obviou as súas responsabilidades e temos o pasatempo como temos. Obviar isto a mí me parece que facernos todas un fraco favor no debate e engañarnos, facernos trampas ao solitario, verdad? Entón, é forzoso facer esta reflexión de entrada. Despois, honestamente non veño nin a recibir nin a dar ninguna clase de dereito administrativo e entre nós, sinceramente, cando acabe o procedimento, a ver o que nos queda do pasatempo. Cando acabe o procedimento de declaración, a ver o que nos queda da fábrica da luz e que nos queda. Quer dizer, eu creo que temos que ter presente que aquí o que vimos é a tratar de dar aportacións, propostas de índole política. Somos concelleiras e concelleiros que aquí nos sentamos, con dúas excepcións, obviamente, e nós non somos os técnicos municipais, nós non somos quen ten que dicir aos técnicos municipais como teñen que facer o seu traballo, a eles e a súa responsabilidade, evidentemente, e nós o que temos que facer son propostas políticas. E concretamente no Bloque Nacionalista Galego vimos defendendo desde hai moitos anos nesta sala e por moitas bocas que Betanzos ten e pode vivir do seu patrimonio, que é o que sempre dixemos. E no tocante, e no caso concreto, nós xa propuxemos, insisto, abrir o debate, se quera abrir o debate, valorarmos, retirar a pasarela, valorarmos, desviar a circunvalación que agora unha vía municipal e o podemos facer para mirar de termos todos os medios para garantir a conservación do pasatempo. E insisto, vostedes cualificouno directamente como unha ocorrencia. Non lle poño nota á palabra, pero recordemos as cousas. Entón, a cousa é moi sinxela e o asunto que votamos é pedir un informe sobre os danos irreparáveis do pasatempo e a incidencia da pasarela. Entón, eu insisto, vostede votou a favor ou en contra do proxecto da pasarela? Votou a favor. Eso é técnica? Non, é política. A súa prioridade política de investimento, con eses acordos que ten co goberno e que din que teñen, que nunca fan públicos, pero din que teñen, era investir no andamio, 280 e pico mil euros. Non foi investir no pasatempo eses danos que están perfectamente identificados nese traballo dese grupo multidisciplinar que temos desde hai ano e pico, 2 anos aproximadamente. Foi investir na pasarela. E é política. Decidir en que se gasta é política. É a política máis gorda que fan os municipios. A decisión puramente política, é a súa proposta, a súa decisión política foi gastar na pasarela. E a raíz de que se cuestionara que a corporación, cunha excepción, votara a favor desa pasarela, vostedes presentan esta moción para facer ver que van a mirar que sea todo garantista, que sexa esa obra. E vostedes sabe perfectamente que o informe que pide, diga o que diga, non vincula absolutamente a nada. E sabe tamén que con informes perfeitamente favoráveis aquí se chimpou moito patrimonio histórico da cidade. Podemos falar da Casa Pita, podemos falar de moitos outros elementos. E vostede sabe tamén que isto é ir gañando tempo para que isto siga perfectamente igual e que se faga esa obra nos termos en que foi aprobada, que é o que hai que facer por outra banda porque para eso se aprobou un proxecto. Que vostedes aprobaron, nós non. Entón, esa é unha cuestión, por centrar a cuestión. Que nós propuxemos outras vías para investir no pasatempo, e teño que insistir sobre a miña primeira intervención. Nós presentamos alegacións aos orzamentos municipais que vostedes neses acordos que din que teñen co goberno municipal orientaron a outro sentido, acordos dos que tan transparentes e tanta participación nunca din en que consisten, pero vostedes orientaron ou usaron a súa influencia para orientar o orzamento municipal noutro sentido. Nós emendamos para investir no pasatempo. Xa saben como acabou o conto. Propuxemos solicitarlle a Deputación utilizar os fondos dese convenio para o paseo polo Mandeo que expirou para investir en urxencia, en actuacións de urxencia no pasatempo. Tampouco nos apoiaron. Propuxemos varios investimentos con cargo a varios pos, non só deste ano. Non se tiveron en conta. Entón, se a prioridade política é investir no pasatempo, no parque histórico, no parque enciclopédico, eses son os mecanismos e o Concello ten fondos vimos dicindo hai moitos anos. Se a prioridade política é facer que se fai e deixar facer para que todo siga igual, gatopardismo puro e duro, evidentemente. Apoiamos que se fixera un paquete de medidas entre os que iba, efectivamente, fundir máis dun $250.000 de euros, logo se di, en rehabilitar un pedazo desa pasarela, que é a rehabilitación máis urgente que ten o pasatempo. Iso é política, non é técnica. E veño aquí a falar de política. E esa é a política, e esa é a súa política, non a nosa. Entón, evidentemente, e hasta aí sí que lle dou o tal acordo, a Xunta ten que investir e a Xunta o que non pode facer é derivar todo a termos BIC. E o que non se pode facer é engañar a xente dicindo, como vostede dixo, que no pasatempo non se pode actuar até que estea declarado BIC.
Sí, pero temos todos ao mesmo tempo. Bueno. Vale. Pois máis nada. No, a ver, telegráficamente, podes actuar perfectamente no pasatempo para conservalo, para mantelo e evitar o deterioro, sin ter declaración de BIC. Decir o contrario é mentir. Puídose facer nos 90, outra cousa é que se fixo nos 90, pódese facer hoxe. Outra cousa que hoxe non se queira facer e que a prioridade sea, insisto, investir na pasarela en lugar de investir no parque. Ahora, cada quen ca súa responsabilidade. Máis nada, señor alcalde, perdone. Portavoz popular. Yo muy brevemente reitero nuestro voto favorable. Portavoz socialista. Canto algunha manifestación que fixo o voceiro nacionalista que discrepa de xestión ou de opinións ou de si é real ou non as ganas e necesidade que vemos todos de rehabilitar o pasatempo, evidentemente este grupo, en concreto o Goberno, tamén pode discrepar sustancialmente das opinións do voceiro do Grupo Nacionalista. E tamén, en canto á manifestación que fixo o voceiro de Betanzos Novo, en canto a que non sabemos nada da Deputación, si sabemos da Deputación. E está pendiente de solventar un proceso administrativo para poder firmar o convenio. Pero desde que se inicia un proceso, desde que se fai un traballo técnico hasta que se acada financiamento para unha parte dese proceso pasa un tempo, e iso creo que todos os que estamos aquí, aínda que logo queiramos facer distintos demagoxias, todos o sabemos como é, porque todos en algún momento estivemos ou estamos en administracións e sabemos como son os procedementos. A Diputación ten comprometida esa cantidade e está pendiente da firma deste convenio, cando estén resoltos todos os procedementos administrativos. E tamén confiamos, así como yo manifestou o presidente da Xunta, o alcalde de Betanzos, que será antes das eleccións ou será despois das eleccións, será antes do BIC ou será despois do BIC, pero que a Xunta se vai implicar porque creemos que non hai máis que implicarse por parte da Xunta, ten parte certa a obriga de manter este tipo de investimentos para este tipo de instalacións, e creemos que ademais así o vai a facer porque creemos que é de dereito e que vai a ter a vontade de facelo. Por tanto, todos os debates que aquí poidamos ter, que xa van moitos a este respecto, basaránse en moito debate, moita prosa ou moita lírica, pero realmente o que importa son os pasos que se van dando, e os pasos, sí, é verdad, todos quixéramos que foran máis áxiles, pero todos sabemos que as administracións, e cando hai que pedir financiamento a outra administración, require uns procesos que alónganse no tempo. En canto ao debate da pasarela, é o criterio do Grupo Nacionalista e pode ser o criterio de máis xente, veciños ou non veciños de Betanzos, ou máis grupos asociativos, pero desde o Grupo de Goberno tamén temos informes e opinións técnicas ao respecto e non se manifestan da mesma maneira. Por tanto, nos vamos por este conduto porque entendemos que a pasarela hai que facerlle labores de mantemento e así se inclueu nos plans de obras e servicios da Diputación, e que a rehabilitación integral do pasatempo iniciarase con este convenio que se firmará con Diputación, e que creemos e confiamos en que posteriormente ou ao mesmo tempo a Xunta poida tamén incorporarse a financiar obras de mantemento. Ben, realmente é rebundar sobre un tema que eu creo que maioritariamente con discrepancias, por eso creo que estamos todos de acordo. Con respecto á declaración do BIC, a mí me consta que a Xunta de Galicia está traballando no tema, é dicir, me consta perfectamente, hai un arquitecto, entre outras cousas, non levará solamente este asunto, completando e perfeccionando a petición que no seu momento se fixo desde o Concello de Betanzos. A efectos de que sabedes que a declaración de BIC, posiblemente a maior parte dos concellais conozcan cal é o proceso, ten que pasar determinados consellos e para que haxa os menos impedimentos posibles. Por parte do presidente, hai unha palabra pública de colaboración co Ayuntamento de Betanzos e con esta obra en particular en canto a esta declaración do BIC, que espero que sea o máis urxente posible. En canto ao convenio da Diputación, como manifestaba o concellal e o delegado, pois se está cos trámites administrativos con esa memoria, como ben dicía algún dos concellais, e que esa memoria tamén xa foi mandada á Xunta
de Galicia para que se operan como é preceptivo no que estamos a traballar. En canto ás obras urxentes, pois, como manifestou o concellal delegado, se está traballando nela, incluindo os efectos da pasarela. Miren ustedes, se ustedes ven o proxecto da pasarela, dela mismo xa van unhas medidas adicionales precisamente para evitar ese sobrecargo en este momento onde está. E claro, eu a pregunta me diría, se efectivamente a deixamos caer na situación en que está, pois, bueno, non sei cal é a solución para acceder á parte superior. Por outra banda, se observamos os distintos planes provinciais, vemos que as obras, a gran maioría, teñen que ser financieramente sostibles. Financieramente sostibles, que querese dicir? Que aproximadamente nun período de 10 anos, esas obras que se executen cos planes provinciais, depende de onde veñan os fondos, pois non teñen que ocasionar ningún gasto ao Concello. A calquera nos podemos dar conta de que as obras dentro do pasatempo pois van a ocasionar máis gastos ao Concello, porque efectivamente se fai unha obra importante, despois ten que ter un mantemento adecuado e senón volveremos á mesma situación. Esperamos que estas obras urxentes que se están neste momento traballando nelas e haberá que dar conta á Xunta de Galicia, e eu, desde logo, estou seguro que non vamos a ter ningún inconvite, salvo que, evidentemente, se plantee unha barbaridade que por parte da Xunta de Galicia non vamos a ter, como non tuvimos no momento en que houve o derrumbo, e teño que dicir públicamente que nos dieron todo tipo de facilidades e aquí se presentou o seu director xeral para asesorarnos e para, bueno, na medida da súa posible, pois decirnos exactamente por onde tiñamos que camiñar. Señor secretario, que se someta a votación. Sí. Por alusións, podo decir? Sin ninguna duda. Nada, moi brevísimamente. Vostede sabe ben que non existe ningún pacto de goberno entre Betanzos Novo e o Partido Socialista. O único pacto que existe está na imaginación do voceiro do BNG. Vamos, eu corroboro perfectamente as súas palabras. Gracias. É dicir que ustedes habrán visto a proposta que facía o goberno e seguramente, ao mellor, cando nós terminamos de facer como outros gobernos que tuveron a oportunidade de gobernar, no momento en que se fai a relación de obras, cando un termina, ao mellor volvería a empezar e ao mellor habría outra distinta, porque sabemos que os recursos sempre son escasos. Por outra banda, dicir que a contratación da pasarela, pois eu creo que hasta o outono aproximadamente non vai a estar, é dicir, non está nin aprobado neste momento na Diputación, co cual, que a nova lei de contratos, eu creo que calculo que en outono ou hacia final deste ano. Señor secretario, somete a votación. Sometes a votación o punto terceiro, moción de Betanzos Novo sobre o Parque Histórico do Pasatempo. Votos a favor? Unanimidade. Antes de pasar ao punto seguinte, eu pido aos voceiros, sí, dou a palabra ahora mesmo, pido aos voceiros que sean máis breves, porque levamos con este asunto, levamos casi 3/4 de hora. E non é que non merezca o asunto, que sí o merece, pero despois nos pasa o que xa nos pasou en algún pleno. Sí, por todo por explicación de voto e por alusións. Tengo palabra, sí, tengo palabra. Acumulo. Votamos a favor porque evidentemente termos máis información nunca está de máis, aínda que creemos que se seguimos deixando que era o pasatempo, cando a pasarela este amañada non vai haber a nada onde ir. E logo por alusións, mire, eu falo dos anuncios que poñen vostedes na prensa que teñen acordos co goberno, en que consisten ou non e de que color son, como non os publican, non os sei, pero é o que vostedes publican, ou que publican outros do seu grupo, xa non sei. Bueno, eu casi por alusións teño que dicir que en algún momento que me expliquen exactamente cales son os acordos. Señor secretario, punto seguinte.